A ver... Este, por exemplo. Quen é este, Dani? Sapo castrapo. Sapo castrapo. Sapo castrapo. Perfecto. Escoitástedes? Sí. Bien. Vale, pues nada máis. Para ti nos falta facer a cousa. Bueno, pois... A ver, os nenos de sexto levan ustedes preparando un conto que vos van a decir agora e esperemos que vos guste seguir. Vamos a estar un aplauso grande, vale? Era unha cachosca que vivía no bosque. Falta de zoar dun sitio a outro, decidiu facer unha casa. Poderéis dormir, non? Poderéis cos meus amigos merendar nunha cociña. Os cachosca púxose mans á obra e construiu unha casa ben xeitosa. Para inaugurar o seu fogar, preparou unha torta de amora e o seu recendo espallouse polo bosque. Despois colocou 7 banquetas e na mesa non cabía ningún máis. A pouco, bateu na porta. Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? Fago unha festa para inaugurar o meu novo fogar. E ti quen és? Que bocheiro, podo entrar? Claro que podes, és o primeiro en chegar. E moi contentos os dous puxeronse a merendar. Mas cando ian comezar, sopra lío. Mordeu o chaireu. Mirou a casa, cheirou a torta e petou na porta. Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? E ti quen és? Gústame a torta de amora máis que nada neste mundo. Podo entrar? Claro que podes, és o segundo en chegar. E moi contentos os tres puxeronse a merendar. Mas antes do primeiro bocado, puxo por ali, ó. Xa poucos trastos. Cheirou a torta e entroulle fame. Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? E ti quen és? Que bocheiro? Podo entrar? Claro que podes, é o vecino de chegar. E moi contentos, 4 puxeronse a merendar. Mas cando ian comezar, pasou por ali. Pasou polo bosque, ah? Moito repouso. Mirou a casa, oiu a festa e achegouse. Quen vive neste lugar?
lugar, a quen veño a visitar? E ti quen és? A que come e non se falta. Podo entrar? Claro que podes. Esa a cuarta en chegar. E moi contentos os 5 puxeronse a merendar. Mas cando ian comezar a sopralía, da voz. Cheirou o pastel e animouse a entrar. Quen vive neste lugar? A quen veño a visitar? E ti quen és? A torta ten boa pinta. Podo entrar? Claro que podes. Esa quinta en chegar. E moi contentos os 6 puxeronse a merendar. Mas cando ian probar a torta, sopralió, lo de carne. Fíxoselle a boca auga con cheiro do pastel e petou na porta. Quen vive neste lugar? A quen veño a visitar? E ti quen és? Que pastel tan ben feito. Podo entrar? Claro que podes. Eso sexto en chegar. E moi contentos os 7 puxeronse a merendar. Cando por fin ian probar o pastel, o sopralió, levaba toda a tarde na procura de amoras para merendar. Pero unha casa oía a festa e pensou: por que non fun convidado? E petou na porta. Quen vive neste lugar? A quen veño a visitar? E ti quen és? O máis amón do mundo inteiro. Este pastel tan prezado papareino de contado. Vai,